no seguinte directo nun lugar onde vai a estar hoxe Laura Queijeiro, sei que a podemos facer, aprender a facer a nosa propia casa cun desaparafusador, única e exclusivamente, Laura, que sí? Así é, Noelia, moi boas tardes. Hoxe imos coñecer un novo sistema de construcción, un procedimento que nos permite construir coas nosas propias mans e coa axuda dunha única ferramenta, dun desparafusador, unha casa. Sí, unha casa como estas que estades a ver ás miñas costas. Que non me credes? Pois nun intre falamos co seu inventor, que, por suposto, é galego e ademais resolvemos unha dúbida universal. Pode unha persoa como a min, que non teño nin idea de bricolaxe, xa vos lo digo, poder construir unha casa como esta? Pois despois vémolo. Logo veremos. Teño dúbidas non por ti, por min e por todos os meus compañeiros que diría. Ben, hai un ven aquí hoxe en calidade de que ti si serías quen de construir unha casa cun desaparafusador para todos nós. Bricomen. Correcto. Unha por cabeza. Eu veño aquí en calidade de eso, outra cosa que eu poida facer. Que tal te manexas? Co destornillador desparafusador ese. Sepa un tornillo. Desaparafusador. Sepa un tornillo fácil. Se hai que montar unhas pezas de ensamblaxe importantes. Non vos preocupedes, que se Laura Queijeiro pode, nós tamén, non, Laura? A ver, imos probar. Sí, Noelia, porque a filosofía de que todo pode ser feito por un mesmo está en auxe. Hai quen fai os seus propios vestidos, o seu vestuario, tamén quen fai os seus propios mobles e agora tamén podemos facer as nosas propias casas. Casas como esta que estades a ver, e todo grazas á invención dun arquitecto galego que patentou un novo sistema de construcción. Un novo sistema de construcción que é case como facer un Lego, pero grande, non? Efectivamente, Laura, la clave está en estas piezas que he diseñado, que son las vigas y los pilares de la casa, que aunque son complejos, repercuten en la facilidad de montaje de lo que es la casa, ¿no? Porque isto todo vai construíndose con pezas e despois todo, pois, se aparafusa, ¿no? Exacto, todo se encaja y se atornilla. E isto, para que vos fagades unha idea, Noelia, isto que está a facer sería esta esquina da casa. Isto que estades a ver aquí sería o que está amosándonos nestes momentos Alberto, non si? Efectivamente. Y esto que se ve aquí es el módulo de fachada ventilada, que lo monta uno mismo, lo apoya e lo atornilla. E isto, un manual moi simple de instruccións, podería facer unha persoa que non ten nin idea de bricolaxe como a min? Veamos, hasta yo me atrevería a hacerlo, que soy un negado para el bricolaje, sino que le pregunten a mi mujer, y realmente es sencillo. O sea, ha sido estudiado para que cualquiera pueda montarlo. Pois veña, imos ir ao interior desta casa porque eu estou desexando vela. Estou desexando vela por dentro, entón. Imos pasar, compañeiros, porque hai moita xente que aquí en Galicia pensa que a madeira pois pode podrecer coa chuvia, pero isto está xa a proba de temporais, ¿no? Eso es una gran equivocación. La madera lo que necesita es que esté ventilada. La madera, si se moja y se puede secar bien, si está ventilada, es un material eterno. El problema es cuando se humedece y está encerrado, entonces acaba pudriendo. E ademais este sistema de construcción, Alberto, ten unha particularidade que é modular, non? Nos poderíamos, nun momento dado, quitar esta parede e aumentar a nosa casa. No solo eso, o sea, tienes libertad para aumentarla por donde quieras. Se podría quitar esta, se podría quitar esta, se podría quitar... Entonces, imaginemos que quitamos esto, o sea, es cuestión de desatornillarlo. Ya existen unas piezas diseñadas para conectarlo con otra plataforma, otra habitación. Entonces, uno puede empezar con una vivienda pequeñita de 30 metros cuadrados y llegar hasta donde permita la normativa urbanística del lugar, 300 metros cuadrados podría llegar a hacer, o lo que quisiera. Pois moitas gracias, Alberto, por enseñarnos esta casa. E compañeiros, quen se este na súa casa preguntando o prezo, pois é posible mercar unha casa como esta por uns 20.000, 25.000 euros, polo que me dicía aquí Alberto. Dependiendo un poco de los acabados finales, ¿no?
Pois iso. Aí quedan acabados, aí quedan acabados. Agardo que teñamos algún acabado máis que eses que estamos a ver. Laura, moitísimas grazas.